Ola, chamome Noa. Eu tamén. Somos alumnas do CEI Parra Mallosa e vimos a contarvos un conto que recolleu Noa na aldea de Bixou, en Trazo. Sí, contou miña tía boa Rosa de 75 anos. Chámase Ambrosio de Bixou, que di así: conta, Noa. Había unha vez un matrimonio de idade avanzada que se dedicaba ás tarefas agrícolas. Tiñan unha vida moi xusta. Tiñan pouco de todo, non tiñan fillos, só tiñan unha irmá en Bos Aires. Ambrosio levaba unha temporada que non se atopaba moi ben e decidiu ir ao médico. Ambrosio, tes mala cara, dixo o médico. Dun tempo por aquí non me senta ben a comida, ando canso todo o día. Cantos anos tes, Ambrosio? Teño 87 e vou para 88. Se vostede me pode receitar algún medicamento barato, agradeceríallo. Non lle vou receitar ningunha medicina, voulle poñer un réxime. Vai comer carnes brancas e verdura cocido todos os días, entendido? Pero, vostede que con isto xa vou arranxar o problema? Seguro, de todos os xeitos, despois de 15 días volva por aquí. Ambrosio, contento co diagnóstico, volveu para casa e dixolle a muller: Maruxa, baixa ese touciño que temos no fumeiro, que o médico díxome que tiña que comer carne branca e quero empezar hoxe mesmo. Ao cabo de 15 días, Ambrosio volveu ao médico. Que tal estás, Ambrosio? Pois moi ben, doutor, fixen o que me mandou. Xa vexo que tes mellor cara, comer carne branca sentouche moi ben. Sí, señor, comín 2 touciños e aquí me ten totalmente recuperado. Ambrosio, tío, que tiñas era fame. Pois pode ser. O touciño estaba de rechupete, pero a muller non mo deixaba comer. Mi madriña. E así remata a historia De Ambrosio de Bixou. Esperamos que vos gustase.